Bueno, pois moi bons días, boas tardes xa a todas e a todos. Vamos a dar comezo a este pleno extraordinario e urxente para tratar o que é pois o traspaso da Unidade de Condutas Aditivas, a UCA, ao Servicio Galego de Saúde Sergas. Como ben viñamos anunciando dende fai pois unhas semanas, a Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira, entre outras 13, creo que son en total as que se van a traspasar dos servicios municipais ao que é o Servicio Galego de Saúde, pois despois de moitísimos anos en negociacións a través da FEGAMP e co que é a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, pois se ten chegado a un acordo. Estamos a falar de un servicio que no Concello de Ribeira pois ven actuando, ven traballando dende fai máis de 30 anos, un servicio no que en todo este tempo pois se levan atendido máis de 3.000 persoas, non só do noso municipio, sino tamén do que é toda a comarca, non? A zona de Pobra, Boiro, Rianxo, incluso tamén, pois, aínda que o que é o Concello de Porto do Son lle tocaría asistir ao que é a unidade de Noia, pois tamén, por cercanía, no noso municipio se atenden a veciños e veciñas de Porto do Son. E, polo tanto, é un servicio para nós que se leva dando con moitísima profesionalidade, con moitísimo rigor, durante todo este tempo, un servicio público no que se aborda pois ese tratamento, esa integración social e laboral das patoloxías relacionadas con condutas aditivas, con e sen sustancias, tanto legais como ilegais. Neste caso, e logo de todas esas negociacións, pois creemos que é un acto de xustiza non só para o personal, que tamén de todas esas unidades, para que pasen a formar parte pois do sistema autonómico, sino tamén pois para que esos pacientes, usuarios, pasen a ser tratados pois dentro do que lles correspondería por lei, que é ese Servicio Galego de Saúde. Por poñer un pouco en antecedentes a quen nos este escoitando, vamos a facer un traspaso, neste caso, pois de persoal funcionario de carreira laboral fixo de categoría sanitaria escrito á unidade asistencial. Neste caso pois son 3 postos, o de médico psiquiatra, que ademais é o do xefe de servicio, graduada en enfermería e auxiliar de clínica. Pasamos tamén o que é un posto de personal funcionario de carreira laboral fixo de categoría non sanitaria, que é o de traballadora social, 2 postos de personal funcionario de carreira laboral fixo de categoría non sanitaria que desenvolven pois a xornada completa as tarefas na unidade de día tamén. Neste caso pois son unha monitora e un monitor multidisciplinar. E pasamos un posto de persoal temporal que presta servicios nunha plaza de sustitución dunha profesional. Neste caso pois é tamén a persona que está sustituindo por baixa temporal a auxiliar de clínica, e persoal temporal que presta servicio pois en outras plazas por causas de xubilación, etc., que neste caso pois se trata de un médico e unha psicóloga. Tamén adxuntamos pois o que son 2 prazas vacantes non ocupadas na unidade asistencial e na unidade de día. Estamos falando de un psicólogo, psicóloga e un posto de auxiliar administrativo. Neste punto, quería facer tamén mención a 2 casos que temos pois máis particulares. Neste caso estamos a falar do posto de asesoría xurídica e unha asesora xurídica que presta servicio a través do que é a Asociación Renacer, que todos coñecen, que é pois municipal e que leva pois 30 anos facéndose cargo dese servicio no que hoxe é a UCA, unha persona que tamén pois coñece moito o servicio, fai unha labor indispensable e que, polo tanto, pois, ao non ser personal municipal non aparece aquí reflexado, pero si dentro do Concello fixemos pois as xestións oportunas que nos pareceron pasándolle, facilitándolle o que é pois a Consellería de Sanidade e a quen leva pois este traspaso, ese convenio que se firmou fai anos para que conste que hai unha persona que efectivamente está facendo pois un labor e que creemos que é necesario que se inclúa pois no que é a estrutura da UCA. Eu penso que se vai a ter en conta, posto que tamén Renacer ten os seus convenios para temas de asesoría xurídica coa Consellería de Sanidade, pois iso será algo que logo teñan que acordar entre as partes, pero dende logo dentro do Concello de Ribeira pois fíxose constar esa parte. E despois temos outro caso, que é o caso de un posto de auxiliar administrativo, neste caso a
a praza a ocupa pois unha persona que se atopa de baixa, que neste caso pois tamén manifestou ante o Concello a súa vontade de non traspasarse aos Sergas e si permanecer pois como personal municipal, pero que, como digo, ten esa particularidade que neste momento si está ocupada pois por outra persona que os está sustituindo. Polo tanto, ao non aparecer no anexo 1 esa praza, porque esa praza vai a quedar formando parte do que é a estrutura municipal, non aparece tampouco a persoa que está sustituindo. Eu, neste caso, pois, despois de darlle moitas voltas co personal desta casa, secretario, interventor, técnica que leva o persoal, pois queríamos tamén propoñer aquí, en pleno, pois para coñecemento da corporación, acabamos de pasar o secretario, porque estuvemos pois falando desto fai un rato, facer constar a esa persona. Sabemos que, bueno, que a situación non é típica porque ese posto si se vai a quedar no Concello, pero, bueno, será o Sergas quen decida o que quer facer ca persona que vai a estar sustituindo a este auxiliar administrativo que queda aquí. Polo tanto, nós, para facer constar, pois, como digo, a esta persona, engadiríamos aí no anexo 1, pois que esta traballadora, que actualmente presta servicios baixo a modalidade contractual de contrato laboral temporal por sustitución do traballador con dereito a reserva de posto de traballo XXX, pois que se remite o presente acordo xunto co resto da proposta ao órgano superior con competencias en materia de persoal do Servicio Galego de Saúde coa fin de que decida sobre a mesma. Pásavos agora aí o secretario esa copia. Simplemente é facer constar que temos a unha persona sustituindo a alguén que se quer quedar en esta casa e que, bueno, aí, pois, nós pouco máis que facelo constar podemos facer, pero, bueno, non queremos que non sexa por nós que non se vaya a levar a cabo. A partir de aí, hai tamén, pois, varios contratos que se van a traspasar. No anexo 4 estamos falando de 6 contratos que son habituais no que é o funcionamento, como, por exemplo, o sistema de alarma, o servicio de telefonía, mantemento do ascensor, renting de máquinas fotocopiadoras, suministro de enerxía eléctrica ou servicio de limpieza de interiores. A partir de aí temos tamén o anexo 5, no que hai pois todo o inmobilizado material e intanxible. Aí hai unha cantidad de cousas pois que xa terían os grupos tempo de ver, porque, bueno, está o inventario de prácticamente non, de absolutamente todo pormenorizado o que hai dentro do inmoble. E, polo tanto, nesta proposta de primeiro punto, o que imos aprobar, pois, é, vamos a ver, o traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia dos servicios e medios persoais en materiais afectos á atención sanitaria prestada pola UCA do Concello de Ribeira. Aprobaremos tamén en todos os seus termos o borrador que foi facilitado por esa comisión mixta na que están traballando pois todas as administracións, de traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia dos servicios e medios persoais e materiais afectos á atención sanitaria prestada polas unidades asistenciais de atención a drogodependencias e titularidade municipal existentes no territorio, registrado en data 25/11, e cuxo teor literal se transcribe na proposta. En terceiro lugar, aprobar en todos os seus termos o certificado do acordo da Comisión Mixta para o traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia das unidades asistenciais de drogodependencias e os anexos dos que acabamos de dar parte, que son pois os anexo 1, anexo 2, anexo 3, bueno, todos os anexos que aquí constan. E para finalizar, nesta proposta número 1, pois, notificar as partes interesadas e dar conta aos órganos competentes. Esta sería a primeira parte. Temos tamén outro punto número 3, no que aí tratamos a cuestión do inmoble. Neste caso, o inmoble no que se atopa ubicada pois o servicio da UCA está nun inmoble, valga a redundancia, que é titularidade da Tesorería Xeral da Seguridade Social, un inmoble que foi solicitado pois fai anos a este servizo e que pois nun momento dado nos pasaron unha carta lá por xaneiro do ano 2024 no que nos decían que por un cambio no que foi unha modificación da normativa, pois suspendían este trámite. O recordará ben o señor Pérez, porque nese momento tivo que volver a solicitar o que foi pois esa transmisión do inmoble. A día de hoxe, como todo eso está sin resolver,
imos a facer un desestimento desa solicitude de adscripción a favor do Concello de Ribeira para que pois non haxa ningún problema a hora de que este servicio da UCA siga dando pois facendo o traballo con normalidade e regularidade nese edificio ata que, como nos anunciaron pois a semana pasada tamén, nun futuro cando se poida levar a cabo pois un novo centro de saúde no Concello de Ribeira, pois como é lóxico nestos casos, pois sexa un servizo que pase a formar parte pois dese novo inmoble. Polo tanto, ata agora creo que expuxen máis ou menos o que se vai a tratar nestos dous puntos é ratificar a urxencia da sesión, que creo que é coñecido por todos, pois que despois de tanto tempo negociando un tema como este, un tema de tanto calado e que supón para o noso Concello tamén pois un desembolso económico que agora vai a pasar a formar parte pois do que é o Servicio Galego de Saúde, así como decía antes, pois esa xusticia, non, pola que finalmente pois prestarán servicio dende onde lle corresponde. Creo que a urxencia deste punto está pois sobradamente xustificada. Polo tanto, se vos parece, pasamos a votar a ratificación da urxencia da sesión. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. E agora, pois, posto que xa temos exposto os dous puntos, vamos a dar paso aos grupos para que, de xeito conxunto, valoren a proposta. Señor Furones. Muchas gracias, señora alcaldesa. Señora Redondo. Vale. Solo. Señor Furones, sí, adelante. Sí, creo que é un día histórico, es decir, na miña vida creín que iba a haber isto despois de tantas idas e venidas de sí, se nos e tal. Creo que é un tema de xusticia social, un tema de igualdade, de desestigmatización dos pacientes objeto de tratamiento. Por supuesto, lo apruebo en todos sus términos. Sí que me llamaba la atención o caso que comentou da segunda persona de personal administrativo que non figuraba, pero que independentemente de que figurase ou non figurase neste momento no anexo 1, pois o traballo está a desempeñar, máis tendo en conta que se trata dunha persona que contribuiu sobradamente á modernización e á mellora de comunicación e da administración dos pacientes neste servicio. Por supuesto, voy a aprobar, conta con todo o meu apoio. Muchísimas gracias, señor Furones. Señora Redondo, ten a palabra. Bueno, como ben expuso agora o meu compañeiro Juan, eu sin máis voltas, eu simplemente agradecer ao todo o personal que forma a UCA o servicio que ela ha prestado durante estes 30 anos. Creo que é un servicio super profesional e que atende a moitísimas demandas non só de xente de Ribeira, como dixo antes a señora alcaldesa, senón tamén de xente da contorna. E desde aquí, nada, o meu agradecemento por todos estes anos que levan desempeñando un traballo co Concello de Ribeira. Mais nada. Moitas gracias, señora Redondo. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcaldesa. Sumarme aos agradecementos aos traballadores que fixeron durante todo este tempo un traballo excepcional e conseguiron que a UCA de Ribeira fora un referente dentro de toda Galicia, algo de que nos podemos sentir orgullosos, así como tamén, bueno, sentirnos orgullosos, como se acaba de decir, de un día histórico dentro de Ribeira. Este servizo que se pasa aos Sergas, entendemos que quen debe prestar este servizo de forma directa e non o Concello, e polo tanto nos alegramos de que isto comece a ser así. Despois, unha vez se nos aclarou a situación particular dos traballadores, estamos de acordo en todo o que se expuxo. Tamén, bueno, nos benes dos inmuebles, entendemos que todos pasan aos Sergas, según foi a relación que se nos deu. Respecto ao inmoble, tamén un inmoble que é a Tesorería Xeral de Seguridade Social, pero deberíamos ir planteándonos si ben esta desistir desta solicitud para trasladalo a UCA e intentar buscar no seu momento algún outro uso que poda chegar a ter, xa que a Seguridade Social dudo moito que vai a facer ningún tipo de uso dese inmoble, e polo tanto, como Concello, empezar a traballar en buscar unha utilidade, pois é un edificio que está nunha zona bastante ben comunicada dentro de Ribeira e que pode servir de moito para todos os veciños. Por a nosa parte, nada máis, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Gracias, señor Suárez Porta. Concordo totalmente en que, pensando no futuro, debemos darlle unha volta ao que vai ser ese inmoble, porque, efectivamente, se no seu día a UCA pasa a un novo centro de saúde, pois aí nos queda un sitio estupendo polo que volver a pelexar cando toque. Señor Pérez, ten a palabra. Mariño, ten a palabra. Me ha confundido con el señor Pérez.
Bueno, pues respecto a estas últimas palabras que decía usted, señora alcaldesa, pues desde aquí, lógicamente, también estamos de acuerdo en que hay que pelear por ese inmueble cuando llegue el momento. Señores concejales, como estaba diciendo anteriormente, hoy es un día importante en nuestro concello. La transferencia de la UCA desde el concello de Ribeira al Sergas es un tema muy demandado y perseguido desde hace años por nuestro concello. De esta manera, el servicio pasará a Sanidad como no podía ser de ninguna otra manera. De alguna otra manera. La unidad de cobertura da una cobertura a muchos vecinos y vecinas de Ribeira, pero también hay que recordar a muchos vecinos de toda nuestra comarca. En otras palabras, vecinos que por circunstancias de la vida requieren una atención especializada con acompañamiento profesional adecuado. En este momento, el concello de Ribeira asumía un coste anual superior al €500.000. Hay que agradecer a la Xunta, que a través de la FEGAN ha aportado una subvención, según datos del año pasado, de unos 384.000 euros y el resto recaía sobre las arcas municipales. Este año aún no disponemos de los datos. Una subvención, como ya he explicado en anteriores plenos, ha estado a punto de perderse por el intento de boicoteo del anterior concejal al dejar sin firmar el convenio antes de su cese y con una fecha límite de firma muy próxima a las fechas posteriores del cambio de gobierno. Pero gracias al buen hacer de este nuevo gobierno llegamos a tiempo con las firmas digitales, eliminando este intento de mala praxis del señor concejal y del exalcalde. Seguramente ya estaban preparando el discurso por si se perdía la subvención. Señores concejales, con este traspaso, el Sergas asume la gestión sanitaria del servicio, garantizando la protección de la salud en el ámbito de las adicciones. Este paso, estoy seguro, permitirá una atención integrada dentro del sistema de salud. Y desde el Gobierno y como concejal de Sanidad quiero incidir que esta transición se realizará desde la máxima colaboración desde el Concello y desde el Gobierno. Se ha puesto especial atención en la situación del personal adscrito a la unidad, como ha indicado anteriormente la señora alcaldesa en su intervención, la cual ella misma no escatimó minutos y ha puesto todo su empeño para evitar problemas laborales. He sido ya en alguna ocasión concejal de esa área de sanidad y quiero destacar la experiencia, dedicación y cercanía del personal de la UCA, antes la UAZ. Nuestra voluntad en este proceso es que este proceso se lleve, como he dicho, con las máximas garantías laborales. El traspaso al Sergas que hoy realizamos no solo es un acto que muestra un compromiso con la ciudadanía, sino también con los usuarios del servicio y con todas sus familias. Desde nuestro Gobierno damos un paso todos juntos hoy por una atención más justa, más eficiente y más humana, podemos decir. Hoy podemos decir que ha ganado Ribeira y se callan bocas sobre las dudas que pudiera tener algunos sobre si ese traspaso se iba a realizar. Por nuestra parte, nada más. Muchas gracias. Señor Mariño, ahora sí, señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas, moi bo día. Hoxe este pleno celebra un asunto moi importante, non só para Ribeira, senón tamén para toda a comarca, como é o traspaso da unidade de condutas aditivas ao Sergas, un servizo sanitario esencial para centos de persoas, non só do noso concello, senón tamén de toda a comarca da Barbanza, porque este paso xa debería terse feito hai moitos anos e, por tanto, dende o Bloque Nacionalista Galego, imos votar a favor desta proposta. E digo que debería terse producido hai moitos anos porque isto é unha reivindicación histórica do propio persoal que atende as unidades de condutas aditivas, non só en Ribeira, senón tamén nos outros municipios nos que se dan este tipo de servizos. É un acordo marco que chega despois de moito traballo feito na Federación Galega de Municipios e Provincias por parte dos partidos que están ali representados e, ademais, os profesionais levan moitas décadas advertindo de que un servizo sanitario non tiña moito sentido que fose desenvolvido por parte dunha administración local e, sobre todo, cando presta servizo a máis dun concello. Temos que lembrar que as unidades de condutas aditivas son servizos comarcalizados e, por exemplo, no caso de Ribeira, pois atende dende Rianxo a Porto do Son. E, por tanto, pois ese servizo estaba sendo financiado
cunha subvención, é certo, da Xunta de Galiza, pero boa parte do custo do propio servizo recaía nas administracións locais. Para quen non coñeza que é unha UCA, hai que indicar que son centros especializados nos que se atenden problemas derivados do consumo de drogas, pero tamén cada vez máis consumos aditivos de, por exemplo, outro tipo de sustancias ou incluso das pantallas. E, por tanto, son centros que prestan un servizo comarcal e non só única e exclusivamente local. Para tamén dar información sobre o asunto, a unha unidade de condutas aditivas, pois o Concello de Ribeira estaba lle custando, en global, case 600.000 euros ao ano. Son 580.000 euros neste ano 2025 e que non tería que ter sufragado o Concello de Ribeira se a Xunta de Galiza tivese feito esta integración moito antes, non tal como lle pedían os propios profesionais. A min tamén me gustaría poñer en valor o enorme traballo que fan todos e cada un dos profesionais que traballan nas unidades de condutas aditivas, neste caso na de Ribeira, porque non só permiten sacar desas adiccións ás persoas que consumen drogas, senón tamén que fan moito e bo traballo social para a sociedade. Especialmente gustaríame poñer algún exemplo, como que a todos e todas creo que sacamos peito cada vez que fan algún tipo de traballo, como é o taller de madeira, que fai rehabilitacións na Illa de Sálvora, ou como, por exemplo, tamén traballa en mantemento de colexios, de espazos públicos, pasarelas, mobiliario, bancos, ou a colocación, por exemplo, dos beléns de Ribeira e Aguiño, que prestan unha colaboración esencial. Ese labor social, pois evidentemente é impagable, porque o desfrutamos todos e cada un dos veciños e das veciñas. E iso permite, pois tamén, que esas persoas saian dunha adicción con dignidade e aínda ademais pois están devolvendo ese traballo social que dende as administracións públicas estamos facendo, pois están devolvendo con gratitude, non? Con respecto ao atraso en tomar estas decisións, deámonos conta que estamos no ano 2025. E hoxe en día, pois a unidade de condutas aditivas xa podría estar instalada nun edificio propio se as cousas se desenvolvesen no seu día tal e como estaba planificado. E vou explicar por qué. No ano 2009 estaba planificado ao lado do Hospital da Barbanza realizar un centro de saúde mental. Un centro de saúde mental que estaba non só planificado e orzamentado, senón que o goberno do Partido Popular, na súa primeira legislatura do señor Núñez Feijóo, axudicaba por case 1 millón de euros e por 13 meses de prazo de execución a construción dese edificio de saúde mental. Por razóns que a día de hoxe non coñecemos, pois o goberno do Partido Popular decide indemnizar a empresa e desbotar un proxecto esencial non só para albergar a unidade de condutas aditivas, senón para acoller unha unidade de saúde mental que tan boa falta faría a día de hoxe. Pois ben, a min cabe preguntar, non? A min xórdeme esa dúbida, e seguramente a moitos veciños e veciñas tamén. Se nese ano 2009 empezou esa estrategia privatizadora dos servizos públicos, esa estrategia de cada vez deteriorar máis servizos esenciais como pode ser a educación ou a sanidade pública, para non crear ningún tipo de servizo a maiores que pudese darlle unha prestación á propia poboación da nosa contorna. O máis grave naquela altura non é que a Xunta de Galiza decidise dun plumazo borrar un investimento d'1 millón de euros no noso concello ou que nos negase un novo centro de saúde mental. O peor de todo foi ver como o goberno municipal naquela altura do Partido Popular pois unha vez máis decidía poñerse ao lado do Partido Popular, ignorando as reivindicacións dos profesionais e, sobre todo, danando un servizo esencial que lle podería dar moito e bo servizo á propia poboación da comarca. Hoxe, xa digo, é un motivo de congratularse, un motivo para estar satisfeitos porque é un avance, é un acto de xustiza e, sobre todo, é unha conquista por parte dos propios traballadores e traballadoras da unidade de condutas aditivas. Porque a Xunta corresponde o que lle corresponde, o que ben designado
polo propio Estatuto de Autonomía, non? E polas propias competencias da Comunidade Autónoma, que é o Servizo de Saúde correspóndelle ao Goberno galego. E, por tanto, creemos que é un motivo de satisfacción, pero tamén hai que indicar que chega tarde e que durante todos estes anos o Concello de Ribeira estivo asumindo competencias impropias e iso ten un custo orzamentario que se podría ter destinado a outros fins, non? Para nós é moi importante tamén o que se dicía esta semana por parte do propio conselleiro, perdón, a semana pasada por parte do propio conselleiro de Sanidade, dicindo que esa unidade acollería o no novo centro de saúde podería acoller esta unidade de condutas aditivas e, por tanto, igual que outros grupos, creo que é unha reivindicación unánime non só desta corporación municipal, senón tamén dos propios profesionais do CIF Coroso, que esa edificación poidan algún día, no momento en que a unidade de condutas aditivas poida sair de aí, que se poida destinar a uns fins educativos e, por tanto, reforzar aquela formación que temos no noso Concello. Porque creo que é importante que o CIF Coroso poida seguir crecendo, que poida ter novos ciclos, é xa unha reivindicación do propio centro, pero tamén que dende esta corporación municipal temos feito nalgúnha ocasión e que incluso a raíz do traballo feito por outros gobernos se ten incrementado o número de ciclos formativos que temos no noso Concello. Por tanto, indicar unha vez máis que dende o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor porque creemos que é un paso importante, tamén lembrando que a saúde mental é un dereito que ten a poboación a ter un servizo de calidade e, por tanto, creo que temos que seguir avanzando poñendo máis profesionais sanitarios neste tipo de ámbitos porque hoxe en día moitas persoas necesitan este tipo de servizos para poder sair desas adiccións que están sumidas hoxe en día e que, por tanto, para sair desa enfermidade necesitan ese tipo de servizos especializados. Moitas grazas. Señor Pérez, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas grazas, alcaldesa, moi boas tardes a todos e a todas. Pois ben, hoxe culminamos un proceso longo no tempo e tamén complexo pola súa naturaleza, que é fruto dun traballo iniciado polo anterior goberno do Partido Popular, porque, mire, señor Pérez, vostede fala moito, pero para facer esta integración houbo que levar aos traballadores dentro da RPT, e que eu saiba, vostede iso non o fixo. E tamén lle digo outra cousa, vostede sempre está confrontando coas outras administracións, nomeadamente a Xunta de Galicia. Pero que fixo vostede por traer o centro de salud aquí para se poder ubicar esa UCA en ese novo centro de salud? Porque mentras vostede confronta ca Xunta de Galicia, Ribeira perde. Fixo algo vostede? Non fixo absolutamente nada. Polo tanto, deixes a ese discurso de confrontación, porque mentre vostede confronta, políticamente gañará, pero Ribeira está perdendo. Nos traballamos con integración en esos postos de traballo. Naquel momento denominábase a UAD. Ese traballo previo que hubo que facer, volvo a repetir, que o fixo o que foi alcalde naquel momento, Manolo Ruiz, lévanos a que hoxe este todo preparado para que se poda facer esa integración. Non en todos os concellos foi unha integración tan fácil como a de Ribeira. De feito, na FEGAN ibas a reunións e había moita complexidade en outras unidades, UCAS ou UAZ, que nós non tiñamos porque tiñamos un traballo previo feito. E agradecer tamén, como non, a Xunta de Galicia a través da FEGAN e tamén recoñecer a labor da señora San Pedro, que desde o minuto 1 que entrou neste Concello se puso mans á obra para que o personal pudera facerse con esa integración de maneira normalizada. E hoxe ratificamos este traspaso dos medios de personais e materiais aos Sergas que estou segura que redundará nunha mellor calidade asistencial. E este paso tamén facilitará aos drogodependentes e a todas as súas familias unha resposta terapéutica de carácter asistencial de calidade, con uns servicios sanitarios máis próximos e unha coordinación procurando unha reinserción o máis doada posible dentro da sociedade, que é ao final o que queremos todos. Así mesmo, tamén no expediente se trae este pleno o desestimento da solicitude da adscripción ao Concello de Ribeira por motivo de finalización da necesidade de destinalo á UCA polo propio traspaso aos Sergas. No seu momento veremos
como decía o señor Suárez, se UCA se traslada a poder ser ao novo centro de saúde, pois as xestións necesarias para no seu día volver a escribir ese inmoble ao Concello de Ribeira. Eu tamén desde aquí gustaríame aproveitar esta oportunidade para agradecer todo o gran traballo que ali se fai, que eu son moi coñecedora do traballo que realizan dende os médicos hasta as auxiliares de clínica, pasando polas traballadoras sociales e a enfermera. E que lle agardo que teñan os mellores dos éxitos, porque iso redundará en unha mellor calidade asistencial dos que ali están sendo tratados. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Barreiro. Simplemente, señora San Pedro, é unha pregunta para que me pode responder sobre o persoal este que acaba de mencionar antes da súa intervención, o sea, antes de rematar a súa intervención. O que está de baixa notificaríase á Xunta de Galiza? No. E integraría no eles, se queren, ou como... A persona que está... Gracias, señor Pérez. Vamos a ver, por volver a resumir. A persona que está de baixa vaise a quedar no Concello de Ribeira, porque así o manifestou, está aí máis, creo que estaba a solicitude no expediente, solicitou por escrito quedarse aquí, no Concello. Esa persona está sendo sustituída nestes momentos por unha rapaza que está na UCA e, polo tanto, ata que o titular da plaza colla o alta, que, bueno, cando colla alta xa será no Concello de Ribeira, non vai a ser parte dese traspaso, pero, bueno, consideramos que hai que nomear a persoa que o está sustituindo, porque se o Sergas no seu momento pois considera tamén coller o traspaso da sustituta neste caso, pois por nós non vai a ser un impedimento, vamos, nós non vamos a poñer impedimento. O que digo porque vostede imagínese que o titular da plaza non se incorpora polo de pronto. Entonces, o 2 de xaneiro, cando teñan que ir a traballar a UCA, pois ao mellor o Sergas di, bueno, pois esta persona que está sustituindo que siga vindo a través do Sergas, ou, bueno, eso será unha decisión que teña que tomar o Sergas. Nós o que queremos é que aparezca esta persona reflexada no anexo, decimos que é a persona que está sustituindo, e se o Sergas pois ten a ben traspasala ben, e se non, pois esta persona, cando se dé de alta o titular, pois cesará o seu contrato co Concello. Vale? Quedará na bolsa de emprego como ven estando atado agora. E polo demais, pois creo que hoxe esta corporación expresa un sentir unánime, como decimos todos, de parabenizarnos por un traballo que efectivamente leva moitísimo tempo pois buscando ser materializado, moitísimo tempo, señor Pérez, con gobernos tamén do seu color, pasando pola Xunta de Galicia. Pero, bueno, eu creo que hoxe estamos todos unidos a unha, que creo que expresamos unánimemente, ademais, o orgullo que nos supón pois ter un servicio como o que temos na UCA, non? Que ao fin e ao cabo eu o defino tamén como unha familia. Vas ali e tratanche pois como unha familia, porque o personal leva moitos anos traballando ali, porque a maioría deles pois teñen xa unha relación persoal fora do traballo, e iso vese reflexado no trato que se lle dispensa ás persoas que van ali. Iso é de agradecer pois tanto polas familias como polos usuarios, como por quenes estamos pois representando a cidadanía de Ribeira. Eu creo que de verdade, a semana pasada estábamos na Xunta de Galicia e eu sentíame orgullosa porque, tal como se comentou aquí antes, pois este equipo, o equipo que está representando a UCA, levou a que o servicio de Ribeira sexa un servicio punteiro en Galicia, un dos máis importantes, por non decir o máis importante, e creo que iso hai no que decir pois alto e claro, e gracias ao equipo que se formou ali, e sobre todo a profesionalidade e a seriedade no traballo de todo ese equipo, non un compromiso que se ven desenrolando durante todo este tempo, e do que nós sentímonos orgullosos. A partir do 31 de decembro pois vamos a rematar o que é esa relación laboral, pero eu agardo que esa relación pois personal do que é Concello e UCA pois sígase mantendo no tempo con colaboracións, porque creo que para nós é importante, para eles tamén, e dende logo que a relación pois máis ao lado administrativo manterase no personal e no social, non? Ao final a nós tamén como Concello, pois a UCA seguirá sendo unha parte importante para as institucións, e polo tanto, pois
trataremos de contar con eles do mesmo xeito que nos poñemos pois dende xa tamén á súa disposición como Concello. A partir de aí, como digo, pois agradecementos a todo o persoal dese servicio e tamén, pois, como non, agradecer a todos esos usuarios, non, que, como se comentaba, forman parte tamén da parte de carpintería, que, ademais de todo ese traballo de mantemento que fan durante o ano, pois tamén hai que agradecer de maneira expresa agora no Nadal que están montando os beléns para disfrute de toda a veciñanza e bueno, dende aquí, pois, creo que os nosos parabéns e, dende logo, as gracias reiteradas por todo ese traballo que se fai que bueno, vese ao final do ano ou vese en temas puntuales de rehabilitación, pero creo que durante todo o ano se fai pois unha labor indispensable. Así que moitísimas gracias desde aquí, gracias a todos os grupos tamén polas aportacións constructivas neste tema. Creo que hoxe é un día pois de celebración e, polo tanto, pois nada, vamos a pasar á votación dos puntos con esa engádega, se vos parece, do tema da auxiliar administrativo. Vale. Pois vamos alá. Punto número 2 de traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia da Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias aos presentes. Punto número 3. Desestimento da solicitude da adscrición do ben inmoble patrimonio da Seguridade Social ao Concello de Ribeira para o seu destino a uso público. Votos a favor. Unanimidade tamén dos presentes. Moitísimas gracias e que teñan todos pois un bo comezo de semana. Levanta esa sesión.